No. A min que me dían os cartos dos próximos 10 anos e eu voume para a casa e non molesto a naide. Roberto! No, lástima, no. Hey, no. Lástima non quero lástima. Estaba eu contando que este é a vosa casa, podedes pedirnos o que queirades, facer o que queirades, escribirnos, temos un teléfono de WhatsApp que o lemos cada 15 días. Que está aí, o 669-080-098. Sí, tampouco vexo ben. Bien, non pasa nada. Podedes escribir o que queirades. Cando digo que podedes escribir o que queirades, é o que queirades. Por exemplo, por poñer un exemplo. Esta semana escribirnos este mensaxe de WhatsApp. Un rapaz que nos poñía: Álvaro, tocoume un plátano siamés na miña vida, vin algo así. Pois é moi interesante, non? Unha persona que lle tocou un plátano siamés. Non. Nos chamou moita atención, porque isto sorprende moito. E de repente nos volveu a escribir, dali a 5 minutos, porque vía que non lle contestaba. Se queredes, lévovolo, abrímolo aí no plató e vemos que hai dentro. Álvaro, con todo o respeto do mundo, pero tú te crees que vas vir aquí a un plató de televisión en prime time no programa mellor de Europa a abrir a mierda dun plátano? A ti parece que temos nos categoría para facer esa mierda? Pois sí, está aquí Álvaro, un aplauso. Pouco pasado. Que tal, Álvaro? Moi ben. Bueno, é que non nos quedou máis remedio que chamarte, porque claro, isto nos chamou moitísimo a atención. Isto é un plátano siamés. Siamés, sí. O sea, enténdese que hai dous plátanos dentro. Non o sabemos. Ti non o viras nunca? Non o vira nunca. Pois asustáchete, claro. Moito. Estaba solo tú na casa cando... Non, estaba a miña moza. Estaba de os dous. Sí. Ainda menos mal. Uf. Por unha parte. Por outra. Por outra. Vale. Bien. Atrévese. Alguén vira algún vez un plátano así? De dous, xa mesmo? Sodes moi listos, vos vistes todo. Será que nunca virades unha embarazada sin barriga? Eu tampouco vi nunca. E teño que dar primeiras gracias porque podías haber ido a Antena 3 ou a Telecinco, sí, ou a Movistar ou a Netflix, pero decidiche vir aquí. Aquí, a Landro. Gracias. Sí, sí. Gracias. Gracias, no, de verdad. Gracias. Porque calquera televisión do mundo, calquera programa do mundo lle gustaría abrir isto. Home, claro. Porque tú viche isto en Antena 3 algunha vez? Nunca. Que no? Nunca. Ni o verás. Ni o verás. Bueno, non sei, estou nervioso ahora mismo. Non sei como hai que proceder. Ábrelo tú, abro eu. Ábrelo tú. Vámonos a publicidade e volvemos. Porque a xente non vai cambiar naide hasta que se abra o maldito plato. Eu vouche deixar a ti honor, se me permites. Sí. E eu douche paso, vale? Sí. Tu estás aí e eu dou paso ao evento. Vamos a chamar evento. O evento, vale. Perfecto. Estate aí detrás de mí, eu poñome aquí. Aí. Tú ponte aquí, por favor. Aquí. Vamos a ver. Vamos a facer como un mini programa, solo para isto. Vale. Señoras, señores, moi boas noites. Estamos na Televisión de Galicia. Son as 10:02 da noite. A Televisión de Galicia, no seu afán de servicio público, vai proceder a abrir un plátano. Que pasará? Que sucederá cando se abra o plátano? Ninguén o sabe, é imposible de saber o que pode pasar. Disfrútano e para nós é un placer poderlles ofrecer este produto. Cando queiras...
separados? ¿O están juntos? Están juntos, sí. Ahí va. Aprecien a continuación como, a contrariamente ao que podría parecer que viñeran separados, están xuntos. Ahora mismo en directo vamos a proceder a separados. Perfecto. Por favor, un pouco de música de tensión, de separación. Queres dicir algunhas palabras ou algo? Está ben bo. Está ben bo. Sabe ben. Non está malo. Estás sorprendido, non? Sí, sorprendido, sorprendido. Separouse. Como te chamas? Álvaro. Álvaro. Gustaríame non volverte a verte nunca máis por aquí. ¡Aplauso para! ¡Bravo, meu! A televisión en directo, que sí, sorprende en calquera momento. Xa está, non? No, Vamos ao sketch, que falta? No, temos de... Sempre preguntas se temos de comer hoxe. A parte do plátano, temos de comer. A ver, que mierda. A parte trouxeronche o que che gusta a ti. Sí? Sí, o que máis che gusta a ti. De comer? Sí. Ostras. Empanada de mazá. Sí, señor. Empanada de mazá. Sempre dices que che gusta moito. Sí, señor. De sobremesa. Sempre digo que o que máis me gusta é a torta de mazá. Vale, bien. Pero a empanada tamén pode estar boa. Quen a trouxo? Trouxo a Álvaro que fa unha... Álvaro non, Alfonso. Fa unha festa en... Mira, é que veñen os da comisión e todo. San Estevo de Negros aí, en Redondea. Queres unha mesa aí? Ostras, hai máis expectación que a empanada que por o plata. Onde vai o tipo? Está aquí. Onde vai? Alfonso, vete para acá, onde te agaches. Vente para aquí, Alfonso. El que é o presidente da comisión? No, pero é o que trae empanada. O presidente non pudo vir. Tesoureiro. Mira que guai, guai. No, ele é o tesorero. Ten que... Ostras, e isto é empanada de mazá. Sí. Pero a festa da empanada de mazá. Sí, a festa de empanada de mazá, non? Sí. E cando é? Bueno, todos os produtos fanse de mazán, varios Home, a empanada de mazá, de que se van facer? De Uralita. Pero por que? Hai moita mazá ali ou que? Sí, ali pois hai unha zona que se chama o Val das Maceiras. Hoxe pois non hai tanta, pero antiguamente sí que había moitas maceiras e entón pois tratouse de recuperar, levanse 29 edicións, sacando o ano da pandemia. Tratouse de recuperar a festa, bueno, ten xa vexo por que eres o tesorero e non o vocal. Estou vendo. A parte está moi guai porque veñen a... Pero cando é? Veñen a promocionala hoxe porque é en outubro. É en outubro. Sí, no, está ben. É en outubro, no. 3 ao 4 de outubro. 3 a 4 de outubro, sí, no. A verdade que deron do clavo, é o día perfecto. É o 3 ou 4 de outubro. Sí. Por si nos despistamos daquela, vide naquela e repetímolo. No, claro, sí. Ou que veña outra persona. Sí. Que che vai dicir? Non sei que na fixo, está... Sí, pois, ahora é verdad que a mí... fixo a persoa que a Que fixo, suele sí. facer sempre. Que suele facer. No, normal, claro. Non vai facer outro, no. Fixo a que fai normalmente, sí. No. Como se chama? Paz. Paz. Maripaz, fixo a Maripaz. Estás máis nervioso que a Shakira onta a noite. Sí. De feito, trouxeronche outra máis de lomo con mazá tamén. Ahora, en serio, eu son moi aficionado a empanada de mazá, a torta de mazá, e esta é das mellores que tomei na miña vida, de verdade, enhorabuena. Señor. Gracias, Alfonso. Estás invitado á festa, dice Alfonso. Por aí.
Toma, sí, sí. Vámonos a Tampere. Le vamos anunciando, non sei canto tempo que le vamos anunciando, que le vamos anunciando. Que nos deron a CIRCON, Asociación de Televisións Regionais de Europa, nos deu o premio, tuvo a ben darnos o premio a xente de Land Rover a mellor programa de entretenimento deste ano 2026. Estamos moi agradecidos. Este premio tan importante, dos premios máis importantes de Europa en televisións regionais, como é a Televisión de Galicia, estamos moi contentos, moi agradecidos. Pero a gala de entrega de premios, non sei os outros anos, pero este ano é en Finlandia, que é un país que está exactamente alá arriba de todo. Bien, entonces non é fácil ir hasta ali de Finlandia, Tampere. Fixemos un chamamento a ver se había algúns galegos ou galegas que viviran en Tampere, e hai unha parella, un tal Iago e Paloma, que viven en Tampere, os pobres. Vámonos saludar en directo ás 10:10 da noite. Moi boas noites, Tampere! Boas noites. Que tal? Moi boa noite, Iago. Moi boa noite, Paloma. Boa noite. Buah, como se ven os países avanzados, que ben se vos ve, Quer dicir, con luz aí, como se nota que estades en Finlandia. Estades en Finlandia, en Tampere, non? Sí, bueno, en Tampere, sí. Como se chama? Como se di? Se chama Tampere. Tampere. Joder, Exactamente. É que nin o nombre é bon, E por que? Vos de onde sodes? Pois eu son medio valenciana, medio galega, coruñesa. E o de Carballo. De Carballo, aí en Tampere, E que facedes aí? Por que estades aí? Que pasou? Estades secuestrados? Estades... Que pasou? Por que chegaste? Como chegastes aí? Pois polo clima, para... Como polo No, é clima? broma, no. Aí fai un frío... Fixo frío hoxe aí? No, 20 grados. Sí, aquí igual en Galicia, sol, 30 grados aquí. Moi ben. Sí. Pero que facedes? Que vos levou aí? Nós somos os dous músicos. Pois viñemos buscando pois un ambiente distinto onde desenrolar a nosa profesión. Sí. Bueno, tamén son músicos ou como dominicana non van pa aí pa Tampere. Pero dades clase ou que? Dades clase de música? Sí, somos profesores no Conservatorio de Tampere. Que maravilla. E canto levades? Canto tempo levades aí? 6 anos. 6 anos en medir, sí. E tedes gana de quedarvos aí? Vexo que polo que vexo por aí nese cuarto tedes familia, tedes un neno ou unha nena ou algo? Sí, no, bueno, o cuarto é noso. pero temos unha nena tamén. E que damos clase tamén a nenos de 0 a 6 anos, entón todo este tema é pa eles. Vale, que eu vi unha cousa que era como de nenos, non? Pa eles e pa nos. Bueno, tamén pa nós un pouco. Que tamén podemos. O sea, vos chegastes aí xa para traballar de profesores? No, nos empezamos como limpiadores. Chegamos en traballo, deixamos os nosos traballos en Galicia e viñemos a intentalo desde cero. Como de limpiadores? Sí, eu empecé nun hotel e hago limpiando piscinas. Pero dicen que Finlandia é un dos países máis avanzados do mundo, con oportunidades. Vos sendo mestres, o normal é que empezara desde mestre xa, non? Se soubéramos falar finlandés, pero claro, aí está. Finlandés non é fácil, non? No. Nadiña. Mira, pois, perdón, nós hoxe luns, os xoves, vanos dar un premio aí en Tampere, na Casa do Concello. Non sei onde é, no auditorio, no Club de Jubilados. Ok. Aí en Tampere, bueno... Aí galao. No multiusos. Os xoves, este xoves. Vos este xoves poderíades... A que hora é noite aí? É sempre noite, claro.
No, anoitecer... No verán é sempre día. Sí. Como que no- ahora mismo... como que no verán Ay, sempre acaba día? Sí. Aquí ahora temos 18 horas de día. Perdón? Sí. 18 horas de sol. É o que Sí, houve sí. aquí no que vai de ano. 18 horas de sol. Pero sí que anoitece. Pero entón que pasa? Que agora deitades vos e ainda é día? Agora ainda non, pero en un par de semanas sí, seguro. Tú deitaste de día, levantaste de día. No, levantámonos de día que amanece ás 4 da mañá. O sea, que hai momentos que tú deitaste de día e levantaste de día, como a Omar Montes ou Kiko Rivera ou... Sí. Igualito. Igual. Hai unha cousa, e Finlandia é tan avanzada, tan rica como vemos nós desde aquí abaixo? No, eu creo que hai moito mito tamén. Bueno, ahora que vivimos aquí, pues pudémolo comprobar que... Pero que sueldo Non tedes é- vos, por exemplo? Que soldo tedes vos aí, uns profesores de música? No conservatorio en España actualmente cobrase máis Sí. que nós. Sí. Vale. Sí, digamos o prezo ahora é máis alto, sí. Pois videvos pa aquí. Pero tedes pensado ir ou non? Ou estades ben aí? Nada, acabamos de comprar casa e temos traballo fijo, así que aquí quedamos xa. Se vos teñen retenidos ou algo, faced unha señal, ou algo. Sacamos por daí, Estamos por se dan máis premios a todo, non? Pois que curioso que bueno, que seña aí en Tampere, onde este xoves van entregar a un programa desta casa, da Televisión de Galicia, que é o Land Rover, ese premio, A verdad que a nós, agora fora bromas, nos fai moita ilusión ir a un sitio tan lonxe, onde reconozcan o traballo durante tantos anos de un equipo tan grande e, sobre todo, do público, do apoio que levamos. Tendo vos viades Land Rover, non? Sí. Sí, estando en Galicia, sí. Aquí qué non, bueno. pero en Galicia sí. Mira, vamos a intentar que vaiades os xoves a recoller o premio, se vos apetece. Sí, por Vale. nós. Podería dicir os xoves. Nós vamos a intentar que vaiades ali. Buscamos canguro para a rapaza e listo. Tedes roupa para ir a un sitio así? Algo verá. Sí.